A Conselleira de Medio Ambiente oponse á modificación que propón o Estado en materia de inundacións. Lamenta que este cambio non estea pactado coas comunidades e que modificará a liña do dominio público marítimo terrestre. A Xunta de Galicia amosou unha vez máis o seu rexeitamento á modificación da Lei de Costas, neste caso en materia de inundacións proposta polo Goberno Central. A Comunidade Galega ten dende hai un ano as competencias no litoral, algo que, segundo apuntou a Conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, axudou a impulsar diferentes proxectos que antes levaban moito tempo a realizar. Sen embargo, con esta modificación proposta dende Madrid, Galicia perdería o dominio da súa costa. Hai un ano temos plenas competencias en materia de costas, foi moi loitada, o Constitucional dounos a razón, pero dende hai un ano o que estamos vendo son continuas modificacións a través de regulamentos cos cales non estamos de acordo nin Galicia nin o resto das comunidades autónomas. Bueno, xa a última pois é a través de outro decreto, que non é o decreto que ten que ver con costas, sino co de inundacións, e onde nos queren modificar pois a liña do dominio público marítimo terrestre, é dicir, temos un temporal, ven unha ola, chega ata metade de unha vila mariñeira, e temos moitas, e aí xa o Goberno Central procede á expropiación. Iniciativa que a titular do Departamento de Medio Ambiente definiu de sen razón. Por un lado, expropiar sin pagar e, por outro lado, prohibir para non invertir. Hai que invertir e non prohibir e non se pode expropiar e non pagar. Esa é a realidade. Resumido isto, porque é un lío onde xa se perde a sociedade, onde xa se perden os concellos, onde nós temos obriga de loitar polo que é noso, pois vimos de pedirlle ao Consello de Estado unha audiencia, en realidade, é dicir, que nos reciba, que vexa as nosas alegacións. E actuar en función diso cando o Goberno Central lle pida o informe pertinente para que se teña en conta a opinión das comunidades autónomas. Non imos ben por este camiño, é unha auténtica barbaridade o que está acontecendo. Ou se pon de excusa a Europa ou de repente se quitan un regulamento da man. E eu digo que nos deixen traballar, porque traballando podemos detectar os problemas, podemos atallar os problemas, simplificamos os trámites, podemos facer que nun ano sexan realidades pois temas como estes, refuxios climáticos inclusivos, que de outra maneira non somos capaces de facelo. Vázquez afirma que a Xunta segue a loitar e ten os informes técnicos e xurídicos do seu lado. Pedimos ao Goberno Central que nos deixen en paz, que nos deixen traballar, e sobre todo, se queren facer algunha modificación, que conten con quen ten as competencias, que neste caso somos as comunidades autónomas, e quen está xestionando moitísimos dos servicios que son os concellos. Hoxe estamos en Porto do Son, pero poderíamos falar de 85 concellos máis que están loitando arreo, e o que non se lle pode é unha orden e que eles a executen, porque aquí non se trata de ser mandadiños, aquí trátase de que todos somos iguais e, polo tanto, queremos o mellor para os nosos concellos, para as nosas costas. Pero sostén que non queren ordes ditatoriais que non conten coa opinión nin a voz das comunidades autónomas.